Hola, somos alumnos de primeiro da ESO, do IES Alfonso X, e imos falar sobre o noso proxecto. Neste proxecto hemos feito unha enquisa onde preguntamos canto se desayunaba e que, e que canto que bebidas azucradas tomaban as persoas. Os resultados que obtuvimos gracias á enquisa, collemos as bebidas que son as máis consumidas xeralmente pola xuventude hoxe en día. E despois, en as bolsas de azucre, puxemos a cantidade de azucre que ten cada unha das bebidas. Para saber o azucre que tiñan, puxemos un refractómetro e tamén collimos unhas variñas que habitualmente se utilizan para a orina, pero para saber os azucres que tiñan. E por aquí puxemos algúns desayunos que podríamos facer na casa habitualmente non tomar tantos azucres, como por exemplo tostadas, porridge ou froitas e crepes. E puxemos tamén recetas para que os alumnos as puderan levar. En estas lupas puxemos colacao para poder ver cantos azucres tiñan.